Conta a lenda que Deus apoiou a súa man na costa atlántica galega, deixando os seus dedos a pegada nestas maravillosas rías. Hoxe me atopo na playa de Nerga, en plena península do Morrazo, xustamente entre a ría de Pontevedra e a ría de Vigo. Teño ás miñas espaldas pois as Illas Cíes, que forman parte do Parque Natural das Illas Atlánticas. Con este vídeo vos quero presentar a Península do Morrazo, ideal para visitar en 3 ou 4 días. A poder ser, como sempre aconsello, fora da tempada alta do verán. Neste caso, aproveitamos o veraniño de San Miguel. A verdade é que é difícil atopar tanta beleza costeira concentrada en tan pouco espazo xeográfico. O acceso á zona é moi doado e as estradas nos permiten desprazamentos cortos e fáciles de percorrer. Recomendo a visita a certos lugares inesquecibles: o Monte Facho, o Cabo Home, o Cabo Udra, a Baía de Aldán, a praia de Liméns de Nerga, así como as vilas de Cangas e de Bueu. Aquí en Bueu cómpre coller o barco que nos trasladará á illa de Ons, a máis extensa de todas as que conforman o Parque Nacional das Illas Atlánticas. A travesía dende Bueu supón media hora, un pouco máis se o barco fai breve escala en Portonovo, como foi neste caso. Alí se nos propoñen varias rutas para facer a pé. Nós nos decantamos por a subida ata o faro. Unha visita guiada, incluída no billete, de 2 horas. O derradeiro fareiro, xubilado recentemente, levará na súa memoria o silencio, a beleza e tamén a soidade dos días de inverno aillado do mundo. Lembremos que nestas datas só está aberto un dos 3 restaurantes da illa e que a partir de outubro deixará de haber barco diario para desprazarse ata Bueu. Aquí en Bueu aconsellamos tamén visitar o Museo Masó, centrado na historia da industria conserveira do Morrazo. Destaca esta bisbarra tamén no eido da gastronomía privilexiada, que rinde homenaxe ao mexillón, ao polvo, ás navallas, aos chocos da ría, ás ameixas ou ao sargo, a lubina e a raia. Non queremos rematar esta andaina polo Morrazo sen lembrar os inesquecibles solpores dende o mirador da Caracola de Donón, comparables en beleza aos do Cabo Fisterra.